A principal vía de entrada a Noia, que soporta unha alta densidade de tráfico, sufrirá unha fonda transformación coa remodelación que está a desenvolver a Consellería de Infraestruturas nesta travesía. Ademais de renovar as beirarrúas nun treito de algo máis 1 quilómetro, está a executarse unha glorieta no cruce da Barquiña. Actuacións que se están desenvolvendo para a construción desta glorieta no cruce da Barquiña, tamén a travesía que se está executando dende a glorieta da Barquiña ata a Alameda de Noia, unha travesía que vai a supoñer pois actuar nas beirarrúas de aproximadamente 1 km 200, que vai a conectar este cruce ca Alameda, vai a mellorar a seguridade viaria nese tramo, pero aparte, como se pode comprobar, esa obra conleva, aparte da renovación das beirarrúas, conleva toda unha serie de canalizacións para eliminar determinados tendidos aéreos, tanto de Fenosa como Telefónica, como de alumeado público, cual vai a supoñer unha mellora significativa na organización do estacionamento, unha mellora significativa na capa de rodadura dese vial, pero tamén unha mellora importante no que é a accesibilidade, a renovación desas beirarrúas e, sobre todo, pois que poda supoñer unha travesía acondicionada e adaptada aos novos tempos, tendo en conta que é a principal vía de entrada a Noia, neste momento soporta unha densidade de vehículos significativa. Esta obra vense sumar a outras actuacións de mellora do firme en zonas próximas como a Avenida da Coruña, o barrio de San Lázaro, República Arxentina ou La Barta. Supón un investimento de máis de 1.200.000 euros que se suma tamén a outras actuacións de mellora tanto do firme como das beirarrúas en determinadas zonas aledañas, na confluencia ca glorieta da Alameda, e donde parte tamén a Avenida da Coruña, que ven de renovarse o firme recientemente, e tamén de facer unha serie de melloras nas beirarrúas colindantes para mellorar a accesibilidade e garantir a seguridade viaria, e súmase a outras actuacións como a que se está desenvolvendo tamén neste momento pois en determinadas zonas do barrio de San Lázaro, na propia Avenida de República Argentina, ou as actuacións que se veñen de desenvolver recientemente na zona de La Barta. O obxectivo destas actuacións é mellorar a capa de rodaxe e eliminar as fochancas que presentaban as vías máis deterioradas.